Na jornada do mércores iremos recuperando pouco a pouco a influencia anticiclónica, así como poden ver na imaxe do modelo europeo, teremos algo de inestabilidade, pero en xeral, como poden ver, a cuña anticiclónica introdúcese e impide que nos cheguen as borrascas situadas máis ao norte no Atlántico. Así, na provincia de Ourense, na jornada de mércores teremos esos ceos con bondosa nubosidade pola maña non descartamos ademais algunha neboa sobre todo nesos esos entornos de Ribeira. Será ceos con nubes e claros tanto a mañá como a os ventos xa serán frouxos, serán de componente sur pola mañá, pero pouco a pouco irán xirando para ser de componente oeste ao final do día. E en canto ás temperaturas, pois empezamos a ter moita máis amplitude térmica. As máximas tenderán a subir e as mínimas poderán ter algún lixeiro descenso. Así na cidade de Urense se agarramos esos 27 graus, 26 en Rivadavia, 23 en Maceda, 24 de máxima que agardamos en Sinzo, 21 tanto Castro Caldelas, 27 no Barco, 22 en Tribes ou 23 en Vianas mínimas que poderán poderían descender liseiramente, agardamos en Ourense unha mínima de 12 graus, 11 no Carballiño, 12 tamén de mínima en Rivadavia, 12 en Maceda, 11 en Sinzo, 12 de mínima que agardamos en Berín, 12 en Castro Caldelas, 13 no Barco, inda que descenden as mínimas seguen a ser, como poden ver, bastante suaves na xornada do Mércores. En Galicia, nesa xornada, como xes decíamos, pouco a pouco, recuperamos a influencia anticiclónica, así así, sobre todo na provincia da Coruña, agardamos que se pola mañá se poida producir algún achubián, en el es ben feble, non as descartamos no litoral tampouco da provincia de Pontevedra en o resto no interior esos ceos con algo de nubosidade e probabilidade esas nevos matinais, esas nubes baixas tamén no interior da provincia de Lugo en canto vai avanzando a xornada pois cada vez esas precipitacións que tiñamos sobre todo no litoral tenderán a remitir e cada vez veremos unha maior apertura de claros nos ceos as temperaturas serán, tenderán a subir esas máximas sobre todo na metade sur de Galicia e as mínimas poderán descender sobre todo no litoral al atlántico e no extremo norte tamén de Galicia. Así vemos como en Ourense, por exemplo, como se dicíamos, acabamos esa temperatura de 27 graus, 22 en Pontevedra, 23 en Vigo, 24 de máxima que agardamos en Lugo, 19 en Coruña, o 21 en las Mínimas, como os decíamos, dicíamos, poderían ter lixeiros descensos. En Fisterra quedamos con unha mínima tan só 12 graus, 11 en Santiago, 13 en Vigo, 14 en Pontevedra. Tamén teremos unha mínima de 14 graus en Ribadeo. Os ventos, como os decíamos dicíamos, estas jornadas, serán frouxos, serán en principio do sur, pero irán girando para ser de componente oeste. En no resto do territorio, na Península Ibérica, tenemos nubosidade, nubosidade que se irá estendendo de oeste a este según vai avanzando o día. Nubosidade será de tipo alto, non descartamos nubosidade de evolución nas zonas de montaña, da metade do norte peninsular, coa probabilidade de algún chubasco de carácter trevo. En to, en canto a, a Canarias, algún intervalo nuboso en as baleares, pois pues, teremos despexados as temperaturas, as máximas tenderán a baixar nese extremo norte, sobre todo en Asturias, na área norte de Asturias, en o extremo norte de Galicia se embargo tenden a subir en boa parte do interior peninsular e tamén no litoral catalán non tendo cambios significativos no resto Pois ben, o despedímonos con un vídeo que foi tomado a noite do sábado, domingo, no que puido capturar José Antonio Vázquez e que nos lo envía, e agradecemos o seu envío para mostrarlo no noso programa esas imaxes desa de treboada que se poideron ver nesa noite na cidade de Ourense, imaxes fermosas, porque as treboadas poden ser os presos pero tamén teñen a súa parte de beleza natural. E así, con este vídeo, deixamos de hoxe. Vémonos, Graciñas, pola súa atención.